Boas tardes, benvidos. Sos Enrique Acuña, comisario da mostra, Xan Carballa, fotógrafo e autor das fotografías da mesma, don Rafael Domínguez Artime, vicepresidente da Diputación Provincial, Luis López Dieguez, presidente da Diputación, e don Román Rodríguez, conselleiro de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades. Autoridades, señoras e señores, amigos e amigas. Síntome moi honrada e agradecida pola súa presencia hoxe no Museo de Pontevedra na inauguración da primeira exposición da nosa programación neste 2024 adicada a un personaxe que clave na historia de Galicia e clave tamén na historia do propio museo desde a súa creación. Permítame que faga un agradecimiento especial tanto ao vicepresidente como ao presidente da Diputación e, por suposto, ao conselleiro, por facer un oco nas súas apretadas axendas para acompañarnos hoxe aquí. E tamén a don Francisco Javier Baltar Tojo, valedor, protector e herdeiro de Castelao, das irmáns de Castelao, testemunha directa dos feitos que se narran nesta exposición, que verán en moitas desas imaxes sempre ao lado da irmán de Castelao, de dona Teresa Rodríguez Castelao, e que fixo un esforzo de vir desde Madrid a propósito para acompañarnos hoxe. Esta mostra conmemora o 40 aniversario do regreso dos restos mortais de Castelao a Galicia, un feito que fora promovido e aprobado polo Parlamento de Galicia por unanimidade e que tivo lugar o 28 de xuño de 1984, coincidindo co aniversario da aprobación dos plebiscito de 1936, onde se aprobara o Estatuto de Galicia. Un estatuto polo que Castelao tanto loitara, e pasaran xa 34 anos desde o seu pasamento no exilio, anos nos que estuvera enterrado no panteón de galegos do Centro Galego de Bos Aires, no cementerio da Chacarita, da capital da Arxentina. Esta exposición, comisariada por Xosé Enrique Acuña, que ele explicará en profundidade durante a visita da mesma, articúlase alrededor da reportaxe fotográfica que o fotógrafo, xornalista e editor Xan Carballa realizara naquela data para o semanario A Nosa Terra. Unha excepcional reportaxe gráfica dos feitos e dos incidentes que aconteceron en Santiago desde a chegada do corpo de Castelao a Lavacolla ata o seu enterro en San Domingos de Bonaval. Un magnífico exemplo de fotoperiodismo e de documentación histórica dos incidentes que hai que entender nun momento histórico tamén moi determinado, moi convulso da nosa historia. Hai que recordar que había tan só 7 anos das primeiras eleccións xerais en España, da dictadura, e tan só 3, pouquinho despois do intento de golpe de Estado, que de aprobarse definitivamente o Estatuto de Autonomía de Galicia en abril de 1981. Quero agradecer a Xan Carballa tamén a cesión dos dereitos destas espléndidas 52 fotografías que verán na mostra e que van a quedar integradas no arquivo gráfico do museo. Por suposto, tamén quero agradecer a xenerosidade a todas as persoas particulares e institucións prestadoras para esta exposición. Gostaríame remarcar, por exemplo, a contribución do Colexio de Abogados de Pontevedra, gracias a que vamos a poder ver por primeira vez completo aquí no museo o expediente de responsabilidades políticas que se lle incoara a Castelao no ano 37. E que Enrique Acuña quixo incluir
excelente preámbulo a exposición fotográfica, como verán. Todas esas pezas expostas serán reproducidas no catálogo que se cairá do prelo en poucos días. Despois, como complemento e peche da exposición, o museo vai organizar unha xornada de debate, de análise de todos estes feitos, no que intervendrán, xunto con Enrique Acuña e Xan Carballa, don Francisco Javier Baltar Tojo, como testemunha dereita de todos estes feitos, e outras personalidades que en próximos días faremos públicas, e que para acto, para o que xa invito a todos vostedes a participar, será o 28 de xuño. Acuña é ben coñecido como pioneiro no estudo, valoración e difusión da fotografía histórica e tamén da contemporánea. É tamén coñecido polo seu profundo coñecemento da figura poliédrica de Castelao, sendo autor, entre outros traballos, de unha magnífica fotobiografía do artista e político galego. Enrique, moitísimas gracias polo teu impecable traballo de selección, de contextualización e de deseño desta exposición. Penso que ninguén mellor que a ti poderías facelo e facelo máis fácil. Quero agradecerche o teu intacto compromiso con este museo de Pontevedra. Foi un placer volver a traballar xuntos. Casi foi como viaxar no tempo, pois, como moitos de outros aquí presentes saben, con el empecé a traballar, bueno, mellor dito, a colaborar e a empezar a saber o que era facer unha exposición alá polo lonxano 1987, cando entrei no museo como bolseira, e ambos traballábamos baixo a dirección de José Carlos Valle, que tamén temos a sorte de que hoxe nos acompañe. Por último, xa para rematar, que non quero alargarme máis, permítame que faga tamén un último recoñecemento de gratitude aos meus queridos compañeiros do Museo de Pontevedra. Non podo nombrarlos a todos, que todos merecerían que o fixera, pero quero, vamos, nombrar a personas que foron moi concretas para a celebración, que facer fácil a exposición, como é a xefa de xestión do museo, Cruz Farto, a responsable de exposición, Fátima Cobo, a noso querido Carlos Calvo, que é o encargado responsable de montaxe do museo, a todos os demais. Nada máis, moitas gracias a todos. Sin máis, para mí, xa cedo a palabra ao vicepresidente da Diputación, don Rafael Domínguez Artimí. Moitas grazas. Eu vou ser moi breve. O primeiro, agradecer a presencia do presidente da Diputación, do conselleiro de Educación e Cultura, das autoridades, pero quero agradecer a dúas personas, especialmente esta exposición é a directora do museo e o autor das fotografías, a San Carballa. Creo que cando me dixeron que querían facer unha exposición deste estilo, dixen onde mellor que falar de Castelao no Museo de Pontevedra, no edificio que leva o seu nome. Por lo tanto, creo que é un acerto absoluto da dirección deste museo ter feito esta exposición, como o resto que veremos. E quería falar só dúas cousas e dúas reflexións. A primeira é que o Museo de Pontevedra ten que ser un faro. Ten que ser un faro de coñecemento e un faro de cultura. Un faro que ilumine non só a cidade de Pontevedra, sino que ilumine a Galicia, a España, e que chegue a luz onde poida chegar, e niso estamos traballando desde todas as institucións e agradezo todas as colaboracións. Pero é que, ademais, o Museo de Pontevedra neste momento está nun momento que vai ter os máximos retos que ten desde probablemente o seu inicio. Temos o reto da recuperación dos dous edificios centrais que levan moitos anos pechados e que estamos a traballar para que se recuperen. Temos o reto de ter unhas magníficas exposicións acompañadas de magnífico contido durante este ano, non só expositivo, sino que de diálogo, de investigación, de todos os ámbitos. Temos o reto insente do ano de 25 de recuperar a Bienal de Pontevedra, que é tan querida por nós desde o Museo de Pontevedra. Temos o grandísimo reto da recuperación e de facer parte do Museo de Pontevedra do Convento de Santa Clara. Por lo tanto, o museo está nun reto continuo neste tempo, e penso que estes anos
van ter un impulso grandísimo por parte da Diputación, sobre todo gracias ao pilar do museo, que non é outra cousa que os seus traballadores. Digo vos que a exposición a min encantoume, creo que está perfectamente comisariada, creo que o autor das obras tivo, dende logo, a capacidade artística e periodística de consugalas, e invito a todos a que participedes non só nesta exposición, sino de toda a programación que vamos a ir presentando deste ano, e que é magnífica. Moitísimas gracias a todos. Ten a palabra Enrique, José Enrique Acuña, que é comisario da mostra. Consellero de Cultura, presidente de Deputación, vicepresidente, demais representantes institucionais, directora, amigos, amigas. Hai que decir que se hai algunha institución que mereza programar e exhibir a mostra que hoxe inauguramos, é sin dúbida o Museo de Pontevedra. Unha afirmación que podemos soster por diferentes e tamén contundentes razóns. Primeiro, temos sempre que subliñalo o propio Alfonso Daniel Rodríguez Castelao é, en rigor, fundador do Museo de Pontevedra. El foi dos que, xunto a outros intelectuais e galeguistas da cidade, dos que convenceron a Daniel de la Sota, presidente da Diputación Provincial, para que se crease unha institución museística na que Castelao, xunto a Sánchez Cantón, estuvo tras os seus primeiros e exitosos pasos. Tamén foi este museo, baseado no seu mandado, o que recibiu o principal legado de todo o que Castelao custodiou, escribiu, dibuixou e pintou no exilio. Tamén o que, por vías calquera que fosen, pasou a preservar e salvar da mera destrucción todo aquilo de valor artístico ou documental que lle foi roubado ou expoliado desde a ditadura do general Franco. Grazas a todo isto, e por man e vontade de diferentes persoas, entre elas, claro, é súa irmá Tereixa e a súa viúva Virxinia Pereira, o Museo de Pontevedra conserva e exhibe a maior das coleccións sobre o artista, literato e líder galeguista que, na nosa historia contemporánea, é recoñecido como unha das persoas claves e fundamentais da Galicia do século XX. Unha posición relevante na historia que Castelao foi construído mediante un cosmos vital que nos quixemos remarcar nesta mostra de Xan Carballa mediante un espacio previo e contextual que situase tanto a súa dura peripecia do exilio polos Estados Unidos, Cuba e Argentina como a repercusión e recepción da súa vida e obra ata a súa morte en Buenos Aires en 1950. Este duro momento no que foi despedido polos seus compatriotas exiliados e emigrados como o que realmente era presidente do Consello de Galiza, a institución que, como fideicomiso da legalidade estatutaria, fundaran os deputados electos por vontade popular durante as eleccións efectuadas mesmo antes do golpe de Estado contra a legalidade constitucional da República. Mas tamén deronlle terra argentina ao Castelao, que para moitos homes e mulleres daqueles anos representaba o presidente daquela autonomía frustrada e que fora aprobada pola cidadanía galega en plebiscito o 24 de xuño de 1936. E precisamente ese día e mes, con moita carga e intención política, sería o elixido 1984 para o retorno dos restos de Castelao á súa terra natal. Unha xornada, xusto a que recolle esta reportaxe histórica de Xan Carballa, da que en nada ides a gozar en breve, que certo é que tivo moitas luces e sombras, pero luces democráticas e sombras tamén democráticas. Luces democráticas porque a decisión do seu traslado nace dun acordo soberano do Parlamento de Galicia, e sombras tamén democráticas porque ese día se salvaguardou un dereito fundamental recollido na Constitución como é o dereito de manifestación. Aquel día, pasados este xa longos 40 anos, podemos afirmar que todo intentou facerse ben e ben o xeito, que se asustaron os ceremoniais hasta o último momento, mas, malia todo, tal e como diagnosticara a conta de outra cuestión un asisado político galego, tamén da transición, pasou o que pasou. E o que pasou, todo está presente nas fotografías de Xan Carballa, o acontecido na mesma pista do aeroporto da Lavacolla, ante as portas de San Domingo de Monaval e no mesmo panteón dos homes e mulleres ilustres. Discúlpeme por este renomamento tan necesario.
Unha serie de planos secuencias casi propios da cinematografía que nesta mostra se articula por medio dos fotogramas que capturou Carballa e que se hoxe algúns nos semellan como escenas impropias, só podemos dicir 4 décadas despois que xa son historia con mayúsculas, directamente a nosa historia. É o valor da fotografía documental e a capacidade de Xan Carballa, fotógrafo e a vez acreditado xornalista, para narrar un día o do retorno de Castelao a Galicia desde unha óptica que o relaciona co canon imperante e aínda en emerxencia daquel fotoxornalismo galego sempre en branco e negro que, como no resto do Estado, asentara tras a recuperación das libertades de opinión e prensa. Aquelas que coartaba o mesmo réxime dictatorial, que condenara Castelao ao exilio e que só permitía a súa cita nos xornais como artista e literato e de que, pola contra, se prohibía expresamente ser citado como político ou galeguista. E retorno ao Museo de Pontevedra. Esta institución, collecigna de primeira man, foi pioneira en Galicia en introducir a fotografía nas súas salas de exposición. Xusto polos días no que Castelao retornaba a Galicia, unha decisión arriscada por aqueles días que rachaba de raíz con rancios conceptos ancorados e superados, concepcións da arte e do papel sumiso que os museos tiñan que cumprir na sociedade. Así, no Museo de Pontevedra se programaban por vez primeira mostras para recuperar a obra esquecida de bellos mestres da fotografía, o caso de Bélver, Pintos ou José Suárez. Lembro o propio Xan Carballa cubrindo estas exposicións para o semanario A Nosa Terra. Entrou, non sin desconcertos, a fotografía contemporánea máis creativa para, estamos a falar dos anos 80 e 90 do século pasado, normalizar a presencia da fotografía nos museos galegos. Mas o Museo de Pontevedra, neste papel pioneiro que veño de subliñar, faltáballe un chanzo máis. O que abeirou nas mans de Ángel Stil Bejar, sin tempo non era a primeira muller que asume a dirección deste museo e tamén, dato a resoltar e poñer en valor por conta desta mostra, unha das maiores especialistas na obra e vida de Castelao. E ese paso adiante foi o de traer ás súas salas de mostras aquel xornalismo fotográfico dos anos da transición e do asentamento das libertades democráticas. Un fotoxornalismo que é preciso salvagardar para que non sexa víctima dunha destrucción ou dilapidación semellante ao que sufriu o de décadas anteriores. Agardamos que esta mostra de Xan Carballa sexa tamén, despois de admirala, unha chamada de atención sobre o estado deste patrimonio fotográfico histórico e tamén da necesidade institucional de preservalo e conservalo. Forma parte da nosa historia patrimonial e, tamén con mayúsculas, historia contemporánea. En poucas palabras, temos que evitar que se perdan os arquivos dos fotógrafos destos anos tan recentes e que, como no caso de Xan Carballa, logren unha nova socialización e acaden presenza nos museos e arquivos públicos. Veredes nun intre as 52 fotografías realizadas o 28 de xuño de 1984 por Carballa para ser publicadas no desaparecido semanario A Nosa Terra, desta vez sometidas co fin de acadar os estándares propios dun museo do século XXI a un proceso de restauración e un acabamento do que se responsabilizou con éxito Xulio Gil. No seu papel de fotógrafo, Carballa forma parte desa xeración de profesionais da imaxen que documentou desde un comprometido xornalismo fotográfico os intensos cambios sociais que aconteceron en Galicia nas dúas últimas décadas do século XX. O seu arquivo abarca, con miles de imaxes acumuladas, boa parte dos feitos máis destacados da nosa historia contemporánea. En xaneiro de 1940, escribía Castelao a borde do buque Argentina que desde Nova York o levaba rumbo a Buenos Aires, un texto recollido en Sempre en Galiza. En ningún momento puiden ver con máis claridade os extremos da vida, que me parecen simétricos. Hai 45 anos, eu era un emigrante sin máis ancellos que o de atopar o meu pai. Agora son un refugiado político, a quen lle negan carta de cidadanía. En ambos os dous casos non interviu a miña vontade, pero agora tráeme ás Américas un fado descoñecido. Creo que veño a avellentar onde me criei. E o gallá retorno de novo algún día, por estas mismas aguas, para morrer onde nacín. Chegou, xa o decimos nós, nunha caixa de madeira en 1984. Mas cando menos quédanos, certo que con contradicións, a emoción de como fui recibido e o que é importante hoxe aquí, como admiraremos nuns momentos por man do mestre Xan Carballa. Moitas gracias.
Ten a palabra Xan Carballa, autor das fotografías da mostra. Boas tardes e grazas a todos e todas por estar hoxe aquí. O xornalismo e o fotoxornalismo, dúas caras da mesma moeda, non serven de nada senón nos ofrecen un panorama xeral. A xornada do 28 de xuño de 1984 está comprimida nesta reportaxe de 52 fotografías que ides ver, das que se sumamos o tempo de luz que representan sobre a película da cámara que as tomou, é moi posible que non ocupen nin tan siquera un segundo. E aínda así, estamos falando de tantas cousas que non podemos entendelas sin engadirlle máis e máis información. Porque as fotografías por sí soas non explican, porque contra o que se di, por rutina, realmente as imaxes precisan a compañía de mil palabras. Por iso, antes de abrir a exposición, permitídeme que vos diga unhas cantas palabras. Cando entremos, obrigámonos a pasar pola antesala que nos informa de quen era ese corpo embalsamado que regresaba desde Argentina, da Chacarita a Bonaval. Quizáis se trataba da persoa máis popular en Galicia nos anos 20 e 30 do século XX. O humorista, o político, o escritor, o actor, o novelista, o deseñador, o etnógrafo, o deputado, o ministro, o médico, o xornalista, o irmandiño. Todo isto estaba no cosmos vital do ser humano Daniel Castelao. Poñamos tamén unhas datas de contraste. 1950. O 7 de xaneiro, Castelao morre con case 64 anos en Bos Aires. Despois de 14 vivindo no exilio, atopara a Cougo na cidade do mundo con máis mulleres e homes galegos vivindo. Había pouco que deixara de ser ministro do goberno exiliado da República. Presidiu até o fin o Consello de Galicia, un organismo de deputados transterrados que trataban de manter o fío da legitimidade democrática subvertido polo golpe militar. Se o exilio español, vasco ou catalán só estaba separado polos Pirineos, o galego tiño o Atlántico polo medio. Da morte de Castelao apenas se soubo no país porque a instrucción gubernamental obrigaba a utilizar términos moi precisos. Habiendo fallecido en Buenos Aires el político republicano y separatista gallego Alfonso Rodríguez Castelao, se advierte lo siguiente. La noticia de su muerte se dará en páginas interiores y a una columna. Caso de insertar fotografía, esta no deberá ser de ningún acto político y se elogiarán únicamente del fallecido sus características de humorista, literato y caricaturista. Se podrá destacar su personalidad política, siempre y cuando se mencione que aquella fue errada y que se espera de la misericordia de Dios el perdón de sus pecados. De su actividad literaria y artística no se hará mención alguna del libro Siempre en Galicia ni de los álbumes de dibujos de la Guerra Civil. Cualquier omisión de estas instrucciones dará lugar al correspondiente expediente. 1977. O 23 de outubro, tamén nun avión de Iberia, chega a Madrid Barajas Josep Tarradellas, presidente da Generalitat exiliado en Francia. Despois dunha negociación co presidente Adolfo Suárez, o 30 de setembro restaurábase a legitimidade da institución catalana. Ao pouco de aterrar, xa en Barcelona, saudou unha moitedume desde o balcón do Palau da Generalitat, na Praza de San Jaume, cunha consigna xa histórica, ya soc aquí. 1979. Jesús María Leizaola, presidente do goberno vasco exiliado en Baiona, decide que, unha vez aprobado o novo Estatuto de Autonomía, era o momento de regresar. Chegou en avión a Sondica o 15 de decembro e esa mesma tarde 42.000 persoas agardaban no campo de fútbol de San Mamés. 1984, 28 de xuño. Ese día íase producir o único regreso con tanta carga política pública dos restos mortais dun exiliado. Tanto pola popularidade do personaxe como pola división de opinións sobre se era o momento adecuado de repatriálo. Imposible de reducir a un asunto familiar, as circunstancias do momento marcaban o paso. Por unha banda, comezaba a camiñar un réxime autonómico que xustificaba políticamente que o momento de continuidade podía ter chegado. Pola outra, no restaurado Parlamento galego crearase unha situación inédita e que non voltaría a repetirse en todo o tempo democrático. Case un ano despois de conformarse legalmente, tres dos catro diputados nacionalistas eran expulsados por non xurar retroactivamente a Constitución. A maiores, outra contradición estaba servida, cando foi outro deputado nacionalista quen presentou no Parlamento a proposta de regreso do corpo de Castelao. Nos meses previos, todo este debate foi intenso e público, tamén na prensa, e nos mesmos nas páxinas da nosa terra reflexámolo. Hoxe, imos ver só o que sucedeu nas 5 horas do traxecto desde o aeroporto de Lavacolla, hoxe Rosalía de Castro, ao centro da capital galego, onde o sartego co corpo de Castelao ocuparía un lugar no panteón de galegos e ilustres, que xa agardaba os restos da propia Rosalía
e os de Francisco Asorei, Alfredo Brañas, Domingo Fontán e Ramón Cabanillas. Son só 5 horas de imaxes, pero sempre convirá debater, xa con perspectiva de 4 décadas, as múltiples sensibilidades que se concentraban naquela tarde de verán que se tiña feito coincidir con moi bo criterio co día no que, en 1936, Galicia refrendara masivamente o primeiro Estatuto de Autonomía. Eu subín a Lavacolla co fardel do oficio de xornalista e fotógrafo e tamén coa emoción dunha xornada política importante. A miña e as xereacións de todos os meus maiores fóranos furtado o coñecemento de Castelao, pero en 1984 xa sabía máis. En ese fardel incluía a lembranza de que en 1976, con apenas os 16 anos cumpridos, memorizara como unha oración laica un párrafo de Castelao de sempre en Galiza, aquel que poñía: "Prohibiche de so galego nas escolas para producir no espírito dos nosos rapaces un complexo de inferioridade, facéndolles creer que falar galego era falar mal e que falar castelán era falar ben. Expulsaste de so galego das eirexas, facendo que os representantes de Cristo explicaran o evanxeo no idioma oficial, que o pobo non falaba nin comprendía ben. Refugaxe de so galego ante os tribunais de xustiza e chegaxe des a castelanizar barbaramente as toponimias galegas. E de que vos valeu? Porque despois de máis de 4 séculos de política asimilista, exercida con toda a riqueza de astucias e violencias, o noso idioma está vivo. Agora, aquí, e durante 3 meses no Museo de Pontevedra, que alberga e difunde o inmenso tesouro da obra do noso amado Daniel Castelao, todo ese tempo de xornalismo resúmese nesta escolma que Xosé Enrique Acuña, amigo de tantos anos de traballo en común en a nosa terra, fixo e contextualizou. E por él quero comenzar os agradecementos pola súa sensibilidade e o acompañamento como comisario da mostra. Tamén a Xulio Gil, amigo de tantas cousas, que sacou ouro duns negativos resentidos da precariedade das películas, as cámaras e os revelados de combate da época. A Alfonso Iré e Manuel Veiga, compañeros na redacción da nosa terra e amigos, que tamén estiveron presentes naquela xornada compostelá e cos que oficiei máis de 3 décadas de xornalismo e aínda continúan activos. Aos meus pais, Beatriz Laura e Fernando, que sostiñan tamén aquel proxecto profesional informativo. E, por suposto, ao meu andamio vital de amor aquí presentes, a Mar, a Sara, a Juan, a Lucía e o máis cativiño que ronda por aquí, o noso neto Mario, que haberá de saber de todo isto cando percorra os camiños da vida, sempre en Galiza e sempre en galego. Grazas de corazón a todas e todos os que aquí estades polo esforzo de vir desde este día de lembranza, emoción e fotografía. Ten a palabra don Román Rodríguez, conselleiro de Cultura. Bueno, moi boa tarde. Hai moitas caras conocidas en esta presentación. Sería pois, un enorme retraso de tempo saudadas a todas. Permitidme que faga ou que nomé especificamente unha e que todos vos sintades reflexados na mesma, que é Javier Bartar, xa senado aquí, que é quizás a persoa ou das persoas que máis e mellor coñeceron a Castelao e, sin dúbida, unha das que teñen pois, un coñecemento máis profundo da importancia non só do política, artística, cultural, senón da importancia humana que tuvo Rodríguez Castelao. Quero tamén felicitar a Deputación de Pontevedra, ao seu vicepresidente, ao seu presidente Luís, ao equipo directivo, os deputados que tamén acompañan, ao resto de autoridades políticas que estamos aquí, de diferentes partidos políticos, creo que iso é algo tremendamente significativo. Tamén señalar, por suposto, saludar, perdón, por suposto, pois tanto ao comisario como ao fotógrafo, e decir que estamos ante unha exposición que estou seguro non nos vai deixar indiferente a ninguén. E eu plantexaría unha reflexión sobre a mesma, dúas reflexións. A primeira, se o que vamos a ver en esta exposición, se os feitos que un fotoxornalista galdou pa a historia en esta exposición, hoxe,
40 anos despois serían posibles ou non. E ver como cambiou Galicia nos últimos 40 anos. E que pasou? Que pasou para que un elemento que tiña que ser pois, algo que unía, que unise aos galegos, pois xenerase pois, un momento puntual pois, de violencia, se se quere decir, nun contexto que todo parecía que non debería ser así. Digo isto porque naquel momento estábamos nos arbores do autogoberno, estaba nacendo o Estado autonómico, o presidente Geraldo Fernández Arbor estaba dando cumprimento a un mandato parlamentario unánime, por certo, promovido por un deputado nacionalista, por Camilo Nogueira, e, sin embargo, unha parte da sociedade entendía que non debía ser así. E se xenerou un acontecemento con luces e con sombras, con lecturas positivas, que xa foron dadas ditas aquí, pero tamén con lecturas quizás negativas. Non? Eu estou seguro, me dá a sensación de que esas imágenes hoxe non se repetirían. Galicia ten madurado moitísimo nas últimas 4 décadas, o afianzamento do autogoberno, o desenvolvemento que tivemos desde a aprobación do Estatuto, que dou lugar pois, a un desenvolvemento sin parangón quizás na historia de Galicia, quizás unha das décadas máis brillantes, as últimas 40 décadas, 4 décadas máis brillantes da nosa historia, onde fomos capaces de situarnos como unha comunidade pois, equiparable en direitos, en liberdades, en servicios, en progreso, en capacidades, pois a calquera das máis desenvoltas de Europa. Os últimos 40 anos, o Estado autonómico ten sido un éxito colectivo, con luces e con sombras, con cousas que ao mellor houbéramos feito de xeito diferente, con errores que tivemos, pero, sen dúbida, se miramos cada 40 anos para atrás, e aquí hai persoas que teñen o ollo de 40 anos atrás, veremos que a nosa Galicia non se parece nada á Galicia de fai 40 anos, como tampouco á Galicia onde Castelao desenvolveu a súa vida. Afortunadamente temos madurado e afortunadamente fomos capaces todos de entender que Castelao é un dos símbolos que conforman o que se di Galicia. Hoxe se falamos de Castelao, falamos de Galicia. Hoxe se falamos de Galicia, falamos de Castelao. Estamos ante un símbolo que é de todos. Calquer galego se identifica con Castelao e máis xará, digamos, dos reduccionismos ideolóxicos, creo que Galicia e os galegos temos interiorizado a importancia que ten tido Castelao ao longo da nosa historia para vertebrar pois a imensa maioría dos galegos en torno ao seu legado, ao seu traballo, ao seu papel, e todos recoñecemos, afortunadamente recoñecemos pois a importancia histórica que ten tido Castelao para entendernos como somos hoxe, como outros grandes persoeiros que estuveron pois, nas Irmandades da Fada, que estuveron na Xeración Nós, e que, en definitiva, son a base e o fundamento, en certa medida, pois da creación da Galicia contemporánea. E xa darme un fun. Decía tamén que Castelao, afortunadamente, parecía un boicot. Decía tamén que Castelao, afortunadamente, hoxe é un símbolo de Galicia, un símbolo de todos os galegos, que supera absolutamente as parcelas políticas e que é un dos elementos vertebrais da nosa identidade. Todos queremos e respetamos a Castelao, o seu traballo, o que significa, e ao final, Castelao, igual que a boa cultura, non así a mala cultura, igual que a boa cultura, sirve para xerar convivencia entre as persoas, para cohesionar os galegos, para integrarnos a todos xuntos, cunha percepción de país, de orgullo tamén de país, e para xenerar respeto ao diferente e respetar tamén a diversidade. A mala cultura, pola contra, se usa para separar, se usa para confrontar, se usa en contra,
sempre do que é diferente, do que non é igual ao que nos pensamos que debe ser. E Casterau, afortunadamente, Galicia, afortunadamente, nos últimos 40 anos, ademais do enorme desenvolvemento colectivo que tivemos en calquer faceta da nosa vida, afortunadamente fomos capaces tamén de recoñecer a Casterau como un símbolo que nos cohesiona, que nos dá unidade, que nos dá orgullo e que realmente nos fai sentir orgullosos de ser galegos. Non? E creo que fai 40 anos houve un acordo unánime para ter a Casterau, tamén non fai moito tempo, fai só uns meses, houve tamén un acordo unánime no Parlamento para desenvolver unha lei, precisamente onde está enterrado Casterau en Bonavar, que é a lei do Panteón. E ao final, un país e unha colectividade se vai afianzando, se vai construindo en base a grandes acordos colectivos e, sen dúbida, pois o reconhecemento de Casterau naquel momento é igual que hoxe o reconhecemento ao Panteón dos Galegos Ilustres, só pode traer pois, cousas boas para Galicia e só pode servir para afianzarnos como galegos e como país. Moitas gracias a todos os presentes, gracias ao Museo, gracias á Diputación e animos a todos pois, a disfrutar e a seguir coñecendo pois, a nosa cultura, apoiando a nosa cultura, que en definitiva é apoiar a Galicia. Moitas gracias. Doy a palabra a don Luis López, presidente de la Diputación de Pontevedra. Ben, consellero de Cultura e Educación, Formación Profesional en Universidades, vicepresidente da Deputación, compañeiros deputados, a tenente de alcalde do Concello de Pontevedra, concelleros, concelleiras da Corporación Municipal de Pontevedra, alcaldesa, bueno, alcaldes, comisario, protagonista desta exposición, querido Xan, restantes autoridades, amigos e amigas. Moi boas tardes a todos. Eu vou a comenzar cunha pequena, pero ilustrativa anécdota que me pasou a semana pasada. Resulta que entro polo despacho e alguén cun moi bo criterio me deixou un libro encima dunha mesa que teño ali no despacho. O libro pois, que levaba por título Nós e Castelao. Era unha colección de emblemáticas viñetas do mestre de Rianxo. E eu, a verdade é que confeso que unha que me deixou, como dicimos alá na miña terra, petando na cabeza, batendo no pensamento. E era un dibuxo tráxico, cargado de crítica social, como todos os milleiros de dibuxos que hai colgados nas paredes por todo Galicia. En el o que se ve é un mariñeiro aí bogando, mar adentro, cunha cara curtida, e cun título sobrecolledor que afirma Deixa raíces na terra, volverá. Repito, deixa raíces na terra, volverá. Oye, ya é difícil saber se Castelao pensou algunha vez que algunha das súas obras falaría del, mesmo tanto ou con máis claridade da Galicia da que el falou. E eso yo deixo a grandes cronistas, testemunhas da historia como Xan Carballa. Pero o que sí aseguro, conmigo todos os que estades aquí, é que Castelao deixou raíces profundas no país. Nunha Galicia na que non regresou só unha vez, senón dúas. E voume explicar. Antes de que os seus restos regresaran físicamente aquel 28 de xuño de 1984, Castelao xa se fixera presente antes en todos e cada un dos pasos que os galegos fomos dando para que Galicia recobrara a súa autoestima e o seu autogoverno. A Constitución da Autonomía Galega na España plenamente democrática, a redacción dun novo estatuto, a normalización da lingua, o desenvolvemento en pé de igualdade con outros povos de Europa, non son máis que tramos dese camiño que Alfonso de Daniel deixara xa escrito
ensaiado e loitando canda a outros e algúns dos que temos moi presentes aquí, como Alexandre Bóveda. E aquela terra, a que superada a longa noite de pedra da ditadura, decide por fin emprender o segundo regreso. Estoume a referir cando xa volven os seus restos mortais que xacían na Galicia ideal, que era como el chamaba os Bos Aires do exilio, do cimenterio, xa se comentou aquí, de Chacarita, veñen ao Panteón de Galegos Ilustres de Bonaval en Santiago de Compostela. Eu, queridos amigos e amigas, o debuxo do libro que tiña no despacho fixos a realidade. Levaba razón. Castelao deixou raíces e por iso volveu. E ao seu regreso Galicia era outra, unha Galicia máis aberta, máis orgullosa, máis plural, máis disposta a medrar. E as tensións entre ideas que tamén reflicten as imaxes desta mostra non nos deben ocultar outra realidade. E o feito de que, por fin, todas as visións podían manifestarse, expresarse e convivir con outras con pleno dereito. E esa tamén é a súa herdanza. Porque en Galicia hai sitio para todos, dixo unha vez. E na Galicia do 2024 podemos afirmar que o hai. Haino para todos. E nos, nese espírito de colaboración entre distintos, a Diputación de Pontevedra, nos sentimos plenamente identificados. E desde este edificio que leva o nome de Castelao, reafirmámonos na vocación de atender pontes con todos e para todos. Coas raíces de Castelao e a provincia do futuro, con todos os sectores sociais, todos os territorios e todos os cidadáns, porque nunha construción dunha terra mellor non sobra ninguén, absolutamente é ninguén. E polo demais, convido a todo o mundo a que veña a ver esta mostra de Xan ao museo, porque asomándonos a ela tamén nos vamos a coñecer moitísimo máis nos mesmos. E agora que vexo o vicepresidente aquí, a Rafa Domínguez, ademais o deputado responsable do Museo de Pontevedra, el levábame toda a semana insistíndome que viñera a esta exposición. E a verdade é que eu xa comezo a sospeitar que foi el que me deixou o libro no despacho. Por eso dixen ao principio que alguén con moi bo criterio mo deixara. Así que, amigos e amigas, remate. 40 anos despois, as raíces de Castelao vense con claridade nestas imaxes de Xan e tamén no avance como sociedade. E, por sorte, xa non ten que volver porque quedou e quedará con nós para sempre. Máis nada, moitas grazas, boa noite. A continuación, podemos xa pasar á exposición que será guiada por José Enrique e por Xan. Gracias.